A Xunta de Galicia saca peito e fai un balance máis que positivo do que foi a atención sanitaria durante o verán. Hoxe Alfonso Rueda asegurou que as medidas implantadas permitiron incrementar a actividade asistencial respecto do ano pasado. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. O Partido Socialista reclama a Deputación de Pontevedra a posta en marcha dun plan extraordinario pros concellos. Asegura que é prioritario dotar os municipios de máis recursos. O Concello da Pobra investiu máis de 60.000 euros a mellorar os centros educativos do municipio. Trátase de actuacións demandadas pola comunidade educativa. O conselleiro de Emprego visitou as instalacións do Obradoiro Frouma de Deseño en Madeira. A firma ribeirense gañou o Premio de Artesanía de Galicia en 2023. A Asociación O Castro de Baión inaugurou un novo curso. Este ano teñen 40 inscritos, unha das cifras máis altas dos últimos anos, e mesmo lista de agarda. Sanxenxo será o escenario da última etapa da Volta Ciclista a Galicia. A proba celebrarase o domingo coa meta no porto de Portonovo. Estamos nas novas do día, comezamos. O Hospital do Salnés acolleu esta mañá un acto de recoñecementos profesionais sanitarios. A cita estivo encabezada polo presidente da Xunta de Galicia, que destacou o labor dos 48.000 profesionais que dixo fixeron posible garantir unha asistencia de calidade durante o verán. Claro que hai cousas que mellorar. Claro que isto vai ser sempre unha tarefa inacabada. E claro que sempre, por moitas melloras que poñamos, o decía o vídeo, casi o 50% do orzamento da Xunta de Galicia, que non é outra cousa que os impostos que pagan os galegos, os adicamos á sanidade. E sendo unha cantidade moi importante, eu son perfectamente consciente de que non é dabondo, porque cada vez hai máis cousas que atender, cada vez hai máis frentes e problemas que solucionar, e, polo tanto, quen diga que todo está feito e que todo é perfecto non estaría contando a verdade. Pero tampouco contan a verdade os que din que é todo un desastre. Eu quero reivindicar a magnífica sanidade pública que temos unha vez máis. Segundo o presidente autonómico, a sanidade pública galega contou de media diaria en xullo e agosto con 1.500 profesionais máis contratados que o ano pasado. En canto á actividade sanitaria, Rueda asegurou que os quirófanos dos hospitais galegos operaron máis patoloxías prioritarias, que viron ademais reducidas as súas esperas. En concreto, o Sergas realizou 1.400 cirurxías programadas máis, 500 delas de prioridade 1, o que supón un 8% máis que no verán de 2023. Asegurou tamén que aumentaron un 6% as asistencias en urxencias, tanto nos hospitais como nos PAC. Realizáronse 1,5 millóns de probas diagnósticas realizadas e se mantivo o número de consultas de atención primaria. O presidente autonómico achegou outros datos. No que se refire ao 061, asegurou que atendeu 5.000 chamadas máis ao longo deste verán ata chegar ás 210.000, das que o 90% foron asistidas en menos de 10 segundos, e que as campañas de doazón de sangue permitiron realizar máis de 11.000 operacións cirúrxicas, transfundir plaquetas a 5.600 pacientes oncolóxicos ou facer de media un trasplante de órgano ou tecido ao día na comunidade. E onte o presidente da Xunta de Galicia estivo tamén en Pontevedra. Ali recibiu a insignia de ouro de mans da Asociación de Amigos e Amigas do Camiño Portugués a Santiago. Alfonso Rueda destacou o atractivo deste camiño e da súa variante pola costa, que xa superan as 125.000 compostelas recollidas no que vai de ano. Probablemente cheguemos ás máis de 150.000 compostelas do Camiño Portugués a Santiago. Eso quere decir que 150.000 persoas de moitísimos sitios pasarán por Pontevedra este ano. Eu creo que van a ser bastantes máis, porque esas son as persoas que chegan a Santiago e recollen a credencial. Tirando polo baixo, probablemente son as 50.000 que van pasar por Pontevedra este ano e que ao chegar a Santiago, polas razóns que sesa, non van a pola credencial. Por lo tanto, estamos en 200.000 persoas que pasaron por aquí
coñeceron a cidade, coñeceron o camiño, coñeceron a Galicia e despois o contarán por aí. O portugués é a segunda ruta xacobea co maior número de peregrinos, que rexistrou 71.700 compostelas, as que se suman as máis de 53.400 recollidas polas persoas que elixen o da costa. Tras recibir a insignia de ouro da Asociación de Amigos e Amigas do Camiño Portugués a Santiago, Rueda agradeceu este recoñecemento e o labor da entidade, así como do único albergue da cidade, que este ano conmemora o seu 25 aniversario. O presidente lembrou os bos datos do Camiño, con máis de 370.000 peregrinos no que vai de ano, o incremento dos visitantes estranxeiros, que xa son o 60% do total, e a desestacionalización, xa que cada vez hai máis camiñantes cara a Compostela fora dos meses de temporada alta. Nesta liña, asegurou que o Goberno autonómico xa traballa na preparación do vindeiro ano xacobeo, que se celebrará no 2027. Está en marcha o Plan Director Camiño de Santiago 22-27, dotado de 141 millóns de euros para mellorar a rede de albergues públicos, restaurar bens de interese culturais presentes nas rutas e fomentar a digitalización do sector turístico. Ademais, a Xunta vai solicitar ao Goberno central que inclúa na vindeira Lei de Orzamentos Xerais beneficios fiscais e desgravacións para as compañías que colaboren na organización do Ano Santo. Sogama responsabiliza ao Goberno do Estado da suba anunciada do canon de recollida de residuos. A decisión de incrementar a taxa ata os 108 euros provocou unha vaga de protestas entre os concellos e críticas do Partido Socialista e do BNG. O presidente da Sociedade Galega de Medio Ambiente defende o modelo de xestión e asegura que a decisión se toma para evitar que as contas de Sogama volvan ser negativas como no 2023. No 2025, o canon de recollida de residuos de Sogama subirá dos 66 euros por tonelada aos 108, unha suba que está a provocar numerosas protestas entre os concellos e que dende o ente autonómico atribúen a unha decisión do Goberno central. Bueno, es una actualización debido a unas medidas económicas tomadas por el Gobierno central en el año 2023 que afectaron negativamente a las cuentas de Sogama, y en un ejercicio de responsabilidad y de viabilidad y de sostenibilidad de la propia sociedad tenemos que tomar esta actualización para poder seguir prestando el servicio público. Refírese Domínguez a un novo imposto á vertedura e incineración que recolleu o Estado na Lei de Residuos e Solos Contaminados. Tamén a recuperación estatal do imposto de produción eléctrica e a eliminación da retribución que Sogama recibía na planta termoeléctrica. Medidas que deixaron no 2023 o balance da sociedade en números vermellos. Todo esto nos hace un déficit económico de 30 millones de euros y un sobrecoste de 39 euros. Por tanto, sí, el Gobierno central mañana elimina estas medidas económicas que han lastrado económicamente las cuentas de Sogama, Sogama no actualizará el canon del 2025. O presidente de Sogama defende o seu modelo de xestión de residuos. Asegura que están aliñadas políticas que se están a aplicar noutros países europeos e sinala que o importante é reducir a contía de residuos que chegan á planta traballando na súa orixe, os concellos. Si los concellos, que son los responsables y los competentes en residuos, únicamente reciclan entre un 15 y un 20%, a Sogama nos llega un 80% de la fracción resto. Y ahí poco podemos hacer. Sí, nosotros somos finalistas y tenemos que gestionar y tratar los residuos que nos llegan. Entonces yo le digo a los concellos, si se ponen las pilas y reciclan mucho más, mandarán menos residuos a Sogama, abaratarán el coste e incrementarán los ingresos de Ecoembes por reciclar más. Tamén respondeu o Partido Socialista. A formación defende en Galicia que este novo imposto é responsabilidade da Xunta por non ter adaptado o sistema de xestión de residuos ás normativas europeas. Bueno, yo le puedo decir que a día de hoy 18 países de Europa, de los 27, no tienen implantado el impuesto al vertedero y a la incineración, ¿no? Esto es porque han pedido una moratoria o los gobiernos han decidido no implantar este impuesto. Por tanto, ahí se demuestra que es un afán recaudatorio del señor Sánchez y de sus compromisos con Europa de la implantación de impuestos verdes. Por tanto, el sistema es el más eficiente y eficaz de Europa y así está demostrado, y lo que tenemos que trabajar es en el origen, en los concellos donde tienen la responsabilidad de la reducción, reutilización y reciclaje.
O Partido Socialista reclama a Deputación de Pontevedra a posta en marcha dun plan extraordinario de apoio aos concellos. Consideran que o feito até o de agora pola Administración provincial son tan só parches que non dotan os municipios de recursos ambiciosos. Os socialistas denuncian que esta situación dificulta a posta en marcha de investimentos transformadores nos concellos da provincia. Un plan ambicioso que vaya máis alá do financiación regrada que ten o Plan Provincia e que sexa capaz de axudar os concellos da provincia nunha situación complicada a sufragar gastos que na maioría dos casos ocasiona o propio Partido Popular a través da Xunta de Galicia. Isto o que é unha amenaza moi seria do risco financiero que teñen os concellos de Galicia, os concellos da provincia de Pontevedra. De feito, algúns incluso din que a este paso estarán en quiebra técnica antes de finalizar o ano. Un plan extraordinario, ambicioso, con equidade, con criterios obxectivos e sen arbitrariedade, que era precisamente como se sacaban estes plans na etapa anterior. É urxente porque a situación económica dos municipios cada día é pior e quen está a pagar as consecuencias non son outras que os veciños e as veciñas da nosa provincia. Referiuse, por exemplo, o incremento no canon de Sogama, o imposto da auga, o escaso financiamento autonómico do Servizo de Axuda no Fogar ou a negativa de incrementar o Fondo de Cooperación Local. Regades explicou que hoxe o Partido Socialista remitiu unha carta a todos os rexedores da provincia, buscando o apoio mesmo dos populares. De feito, na súa intervención apelou aos deputados do PP, pedíndolles que respalden a proposta do PSOE de crear este plan extraordinario. Para os socialistas, a situación é urxente e consideran que o balance económico da Deputación permite a posta en marcha desta medida. Aseguran que o interior goberno bipartito deixou en caixa 200 millóns de euros, polo que a negativa do PP a levar adiante este plan atende, aseguran, a falta de vontade política. Fronte a esta situación, contrapuxeron os programas levados adiante polo goberno encabezado por Carmela Silva, accións que deixaron un balance de 151 grandes actuacións cun investimento de 115 millóns de euros, segundo apuntaron os socialistas. O delegado do Goberno realizou hoxe unha visita a Muros para supervisar os investimentos realizados polo Executivo Central no municipio. Destacan as axudas en materia de vivenda coa recuperación de numerosos inmobles no casco histórico e unha partida de 1,4 millóns de euros para a rehabilitación do Instituto Fontexería. Pedro Blanco destacou que Muros forma parte do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino xunto cos concellos de Noia, Lousame, Porto do Son e Outes. Este plan, cun orzamento de 2 millóns de euros, contempla o reforzo da senda litoral da ría de Muros-Noia, abrindo novos para o tránsito peonil e ciclista, así como o ordenamento dos espazos protegidos. O delegado e a alcaldesa tamén comprobaron o avance de iniciativas como o Programa Único da Banda Larga, que dotará de conexión a internet de alta velocidade a preto de 800 vivendas. O Concello da Pobra cometeu ao longo do verán unha serie de actuacións de mellora nos centros educativos do municipio. O investimento superou os 60.000 euros, que se veñen sumar ás tarefas de mantemento e posta a punto en todos os colexios. A Pobra iniciará mañá o curso escolar con instalacións en óptimas condicións. Así o deu a coñecer a concelleira de Educación, Amparo Cerecedo, quen indicou que o investimento nestas obras superou os 60.000 euros. Os decía, o Concello fixo os seus deberes e non só co mantemento ordinario que facemos ao longo de todo o ano dos colexios e das escolas unitarias, senón que tamén fixemos traballos extraordinarios que foron solicitados pola comunidade educativa, pois cun valor aproximado, digamos que estimado, de máis de 60.000 euros. O coordinador da Brigada dos Colexios debullou as obras acometidas nestes meses. Entre as máis destacadas, a renovación da instalación eléctrica nos colexios Fernández Varela e na Escola Unitaria da Angustia, o cambio da tarima no Vilariño, así como actuacións de pintado e acondicionamento de zonas verdes en todos os centros. Na escola da Granxa pois, se fixo cousas, xa casi estaba todo feito, o sea, a maior inversión xa se fixo antes, entonces ali o que se fixo foi pois, mantemento, pois, pintáronse ali dúas paredes que quedaban, sacaron uns eterados e se manteron o que son as zonas verdes, non? No colexio de Cadreche pois, se pintaron todos os pasillos, vale? Actualmente ainda teño un compañeiro meu ali que está pintando 2 aulas, se pintaron 4 aulas en total, decir que
Pintar, sí, pero é que estaban pintadas de cores, entonces ao pintalo de blanco, pois non é darlle unha man de pintura, son 2 ou 3, non? Entonces, e aquí en Banda Seca, pois decir que se pintou o portal, as barandas, toda a estrutura esta metálica, o mantemento das zonas verdes, os bordillos, os aparcadoiros. Estas actuacións, que se suman aos labores ordinarios de mantemento, ratifican a aposta do Executivo por un ensino público de calidade. Mostra disto é o incremento das axudas á escolarización, ou a posta en marcha do programa Espazos nas Escolas, que proporciona atención psicolóxica á comunidade educativa. Poñemos a disposición da comunidade educativa un psicólogo unha vez a semana que vai rotando polos centros, ou tamén decir que hai nada publicamos o que son as axudas de escolarización que supoñen máis de 10.000 euros e que lle chegan pois a máis de 27 nenos. Como ben sabedes, en estas axudas hai un bono para material escolar de 55 euros e tamén pois se paga ben que en distintos porcentaxes que vai dende o 100% hasta o 30% o comedor escolar. Tempo para publicidade, voltamos de contado. O Concello de Boiro convocou o proceso para a selección dos 15 alumnos que formarán parte do Programa de Emprego Xuventude. Este obradoiro desenvolverase de xeito conxunto cos concellos de Rianxo e A Pobra, mediante unha subvención autonómica de máis de 400.000 euros. Os contidos formativos versarán sobre montaxe de equipos informáticos, operacións auxiliares de sistemas e outras tarefas básicas relacionadas coas tecnoloxías da información e comunicación. Os aspirantes deberán ser maiores de idade e estar inscritos no Programa de Garantía Xuvenil do Servizo Público de Emprego. Optarán un contrato de traballo para a formación remunerado e cunha duración de 12 meses. O conselleiro de Emprego visitou esta mañá as instalacións do obradoiro de artesanía Frouma, en Ribeira. Trátase dunha empresa especializada en pezas de deseño en madeira que se fixo co Premio de Artesanía de Galicia en 2023. A madeira das bateas das rías galegas cobra unha nova vida nas mans do artesán ribeirense Fran Millán. Nas instalacións de Frouma, o seu obradoiro elabora pezas de mobiliario únicas que xa lle fixeron merecedor do Premio de Artesanía de Galicia en 2023. Recuperamos a madeira despois de 25 ou 30 anos no mar e despois de moito traballo sempre dándolle ese punto que é diferencial do deseño, pois convertímolo en pezas totalmente atemporais. Pois a peza que gañou o Premio Artesanía de Galicia 2023 chamase Nolai, é unha lámpada, é un taburete, é unha peza versátil, multifuncional, porque pódese utilizar para as dúas cousas. Está inspirada pois nos morróns dos portos galegos, non, onde se amarran as embarcacións. O conselleiro de Emprego, acompañado da delegada territorial da Xunta na Coruña, o director xeral de Comercio e a xerente de Artesanía de Galicia, coñeceu máis de preto o proceso de elaboración destas auténticas obras de arte. Parece, ademais, moi simbólico ser capaz de recuperar unha madeira, estábamos falando de eucalipto procedente de bateas galegas para facer pezas de moblería pois absolutamente espectaculares. Eu diría que con un diseño ao nivel de calquera diseñador e de calquer peza de moblería pois dos comercios máis caros que podamos atopar en calquera parte do mundo. E iso é unha demostración dunha marca moi potente que temos en Galicia, que é a Artesanía de Galicia. Hai un apoio decidido por parte da Xunta nesa marca. Tamén o alcalde, que acudía á visita xunto con outros membros da corporación, destacou o valor engadido desta firma, que imprime os seus produtos identidade propia. Sabemos, ademais, que Fran conta unha historia ligada ao noso concello, ás nosas rías, onde se conta que esa madeira veu do mar e, por tanto, tamén lle dá un valor engadido ao propio moble, non? Ademais diso, pois tamén pon en valor toda a potencialidade que ten o noso país no sector madeireiro. É dicir, está poñendo en valor o sector do mar, cunha historia ben fermosa, onde a madeira se pasa do mar á nosa propia casa e ten unha entidade moi propia.
Tralo descanso polo verán, a Asociación O Castro de Baión en Vilanova retoma o seu programa de actividades para maiores. Este ano teñen 40 inscritos, unha das cifras máis altas dos últimos tempos, e mesmo lista de agarda. A tempada arranca ademais con novidades. Dunha banda, a asociación incorporou unha condutora de autobús e contarán cunha educadora social a tempo completo. Onte celebraron o acto de presentación do novo curso que se presenta como unha opción intermedia entre un centro social e un centro de día. Con esta proposta, a Asociación O Castro de Baión busca dar opcións a veciños non dependentes que non contan cunha oferta para combater a soidade. Neste programa, organizado pola sección de voluntarios do colectivo, poderán acceder a actividades como ximnasia de mantemento, excursións, xogos populares, pasatempos, obradoiros de cociña ou mesmo visionado de curtametraxes. E a Deputación de Pontevedra recibiu esta mañá a visita da Fundación LAR. Os seus usuarios participaron nunha visita guiada pola cidade enmarcada no programa Máis Convivencia. O mandatario provincial agradeceu o encontro, conversou cos visitantes e puxo en valor o labor dunha entidade con sede en Vilagarcía que traballa polo benestar das persoas que sofren algún tipo de trastorno mental ou de conduta. Nesta actividade participaron ao redor de 50 persoas. A Volta Ciclista a Galicia escolle Sanxenxo como escenario para a súa última etapa. Será o domingo con saídas de da mañá dende o Porto Deportivo. O pelotón completará un percorrido de 138 km antes de rematar xa unha do mediodía no Porto de Portonovo. Aquí coñeceremos, polo tanto, o gañador da 22ª Volta Ciclista a Galicia. Este domingo, ao redor da 1 do mediodía, coñeceremos no Porto de Portonovo o gañador da 22ª Volta Ciclista a Galicia. A proba deportiva escolleu Sanxenxo para celebrar a súa última etapa. Una vuelta ciclista que cierra el calendario nacional, donde los mejores equipos están disputando el ranking nacional. Vamos a tener 17 equipos, un portugués, 8 gallegos y el resto de todo el territorio nacional y un francés, donde van a disputar ese ansiado ranking, como bien decíamos antes. As saídas serán neutralizadas dende o Porto Deportivo de Sanxenxo. O pelotón percorrerá dende aí As saídas serán neutralizadas desde o Porto Deportivo de Sanxenxo. O pelotón percorrerá dende aí 138 km polas diferentes parroquias do municipio e da comarca do Salnés. Tenemos la salida que será salida neutralizada de este paraje incomparable del Porto Deportivo de Sanxenxo, donde vamos a recorrer todo el paseo de Silgar neutralizados, toda la caravana ciclista y esos más de 130 ciclistas. Vamos a recorrer la villa de Portonovo y una vez ya directamente saliendo a la carretera general de la costa, en la altura de Canelas aproximadamente será la salida lanzada, donde vamos a recorrer 138 kilómetros por toda la comarca del Salnés. Dende o Concello destacan que Sanxenxo é un destino consolidado de eventos deportivos tanto a nivel nacional como internacional e fan fincapé na importancia destas probas para alongar a tempada alta. Por lo tanto, Sanxenxo estamos a disposición de todo tipo de evento para desestacionalizar, como siempre decimos, Sanxenxo son 365 días al año y creo que con los eventos deportivos también se ayuda al tema turístico y por lo tanto se promociona y se influye económicamente en el tema de promoción del Concello. A Volta Ciclista a Galicia comezará o vindeiro 12 de setembro cunha primeira etapa en Sarria. Ribeira acollerá a principios de outubro a sexta edición da concentración moteira Reventa Pistóns. Será do 4 ao 6 de outubro e inclúe importantes novidades con respecto a edicións anteriores. Entre elas, unha exhibición de stunt a cargo de Ricardo Arrepiado Team, Stunt Rider, na que dúas motos e un coche realizarán espectaculares acrobacias. Inclúese tamén este ano a modalidade backflip de saltos mortais cara atrás cos pilotos Pedro Torres e Marco Caballo. Completan o programa varias exhibicións de estilo libre, rutas mototurísticas, xogos, espectáculos musicais e un macro festival con tráiler. Os interesados en asistir poden inscribirse na web www.osreventapistons.com. Agardan contar con preto de 9.000 motos. Coa axenda deportiva rematamos o repaso da actualidade deste martes 10 de setembro. As novas do día volven mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.